traballadoras galegas, especialmente as dos sectores feminizados, sentímonos solidarias, plenamente irmás destas compañeiras e sabemos que da súa vitoria dependen tamén as nosas futuras vitorias. Queremos celebrar o 13 Encontro de Mulleres da CIGA a Lugo para explicitar o noso apoio máis firme e solidario ás compañeiras da limpeza que levan xa máis dun mes loitando por un convenio digno. Xustamente son os sectores feminizados os que nos últimos tempos están dando o do de peito, os que están tratando de reverter por todas as formas posibles con loitas duras, durísimas, as súas condicións de traballo, e parécenos que un día marcado precisamente pola data do 25 de novembro, data da loita contra a violencia a que se someten as mulleres, pois hai que remarcar que entre os varios tipos de violencia tamén hai este, que é a violencia da desigualdade a través dos salarios e a través das condicións de traballo. Iniciamos esta folga indefinida co claro convencemento de que era a única solución salir á rúa e non vamos a cansar ata que consigamos un convenio xusto. A patronal estatal sigue a secuestrar absolutamente a negociación do convenio provincial, as administracións a mirar absolutamente para outro lado. Queremos que as institucións ou que as administracións non só saian o día 25 a facer actos moi floridos e declaracións moi rimbombantes, senón que se poñan a facer o que se espera, que é defender realmente, efectivamente, os dereitos das traballadoras e do resto das mulleres, por suposto. Obra nosa,